O alcalde de Rianxo, Adolfo Muiños, informou do inicio dos traballos de consolidación dos muros de varias vivendas no Rabado, na parroquia do Araño. A actuación permitirá finalmente poder aperturar o vial que une a Ermida coa Ferrería, que leva pechado dende hai máis de 6 meses. Custou moito, meses de traballo, tentar chegar a estes acordos que materialicen iso. Había unha diverxencia sobre quen inicialmente tiña que facer os traballos. Por parte do Concello chegamos tamén incluso a poñer nas mans do xulgado a necesidade de permitirnos realizar a obra, mas non fixo falta. Isto vai evitar que o Concello teña que intervir realizando a obra e que despois, de acordo co que legalmente hai que facer, se estude por parte do Concello un expediente de responsabilidade patrimonial para ver se fomos os culpables desa actuación e teñamos que aboar o traballo de reparación da parede ou, se polo contrario, non há lugar a iso.